as máximas emocións como vai acontecer agora. Mónica Naranjo, en directo. Si me dejas.
acompañada por Pepe Herrero piano, Mónica Naranjo esta noite no lugar. Logo volveremos a escoitala, falaremos de cociña con ela, Lucía. Escribí un libro de cociña. Seguro que fai tan ben todo como bueno, cantar, como... que impresionante. Si cociña como canta.